todo, a ver, non ten un impacto inmediato na sociedade, pero si ten un impacto en xente que non conoce tal vez o rollo, colegas, familiares. Chámenme para o seguinte. Claro, é moi inspirador para outra xente. Pero hai xente que non se dedica ao audiovisual nin que teña pensado dedicarse. Xa, nos axuda de compañeros de profesión e sale gracias a eso. O audiovisual é para ricos. E entón, nas ciudades hai máis ricos que nos pueblos, por número de persoas que hai. Entón, como que se leva todo ese mercado para as urbes. Pero bueno, que sei, hai que botar. Hai que lle botar pelotas, exacto, e que non hai recursos, hai que intentarlo. E ao final nós tamén vivimos, bueno, os que vivimos do audiovisual tamén temos que tirar tamén por un pouco pola urbe, non? Porque senón quedaríamos a non ter nada, nin a tes traballo, nin a nada. O bo é que nos sitios pequenos é que conoces, sempre é máis accesible os trámites, porque igual xa directamente falas coa persona en vez de mandar un documento, non sei que é eso. É algo que ten valor, que é a producións pequenas como nosas, é o que lle dá a vida. Eu que digo, eu estaba a fotografía e estive o ciclo e había unha asignatura que había visuales, entonces era como, bueno, porque eu non me podía comentar ganas porque non se nada ben. E neste, como intentei xa xuntar así algo que me gustase e tal, digo, vai, todo tirar por facer vídeos de documental e de memoria histórica e cousas así, e esa parte sí que sirve. No teatro, cando empecé, non o tiña claro, pero despois fui meterme a estudiar o ciclo de realización e de producción e non sei como, pois xa me metí para adiante e me gustar ainda máis e vin que sí que realmente me gustaba. Eu penso que sobre todo darlle chance a xente que está empezando e non estar solo pendente dos que están o que levan aquí neste mundillo toda a vida, non? Porque senón ao final acabas encasillando a xente aos novos, non? Que somos todos, intentamos abrir un camiño propio e non hai maneira porque xa hai moita xente sentada, non? Entón, sobre todo darlle chance ás caras novas. Apoio tamén das productoras grandes e das institucións máis grandes. Dos profesionales reconhecidos. Non é o mesmo facer unha curta con X que con A, que é o primeiro do abecedario. É o mellor A, non importa baixar 2 días a día, e vai che facer un favor. E tense que acordar A, que antes foi X, Z, e moitas veces non pasa eso. Así que votamos.